tempo do meu bisavó se empezou cunha panadería e cereais. De aí foise evolucionando ao paso dos anos. Compraba cereais e vendía. Compraba cereais, vendía o pan e despois, pouco a pouco, sí que a familia foise adaptando os tempos. Deixou esa panadería e nos dedicamos directamente ao cereal, ao abono, pienso, o que é agricultura e gandería. Porque a pataca veu de fora relativamente non hai tanto tempo, non? Non hai tanto tempo. As famosas Kennedy, estas son todas patacas que veñen de Fora, América, non? claro, de América. Entonces, fúmonos evolucionando eso hasta hoxe en día, que eu son a cuarta xeración, temos 3 tendas abertas, bueno, pues todo relacionado ca agricultura, gandería, bueno, un pouco adaptándonos aos tempos. Vamos ver como hai que plantar as patacas de cedo e con Carlos, porque se anime. Efectivamente, despois coñecemos un pouco máis da historia do seu negocio. Outro día escoitamos que hai problema coa semente da pataca, que non hai semente para a pataca. Correcto. O mellor problema tamén, non o sei, porque hai diferentes voces que din que non escollemos ben a semente, que hai variedades de patacas que nos lle temos moito cariño, moito aprezo, que nos van moi ben, pero que o mellor hai outras que funcionan moito mellor hoxe en día. Aclara eso. Aclaro eso. Bueno, pues, se queredes, temos aquí unha muestra. A Kennedy, a Desiré, a Daifila, a Daifla e a... Este nunca vira eu, Cual está? Como non? Redopontia, vale. Sí. Vale, entonces estas... Este aquí así un pouco vermella, non? É vermella, pel vermella, fíjate que como os ollos vanse metendo hacia dentro, é máis difícil para sementar, pero é máis difícil a hora despois de recollela, pelala, porque ten eses ollos metidos para dentro, pero moi versátil porque é blanca por dentro, se queres despois a cortamos. Ti fíxate, Roberto, estamos vendo un titular que os campións da mellor tortilla de pataca de España, que son galegos, que estivemos aquí no que anda aí, que son uns fenómenos, din que a mellor é a Red Pontiac, a pataca vermella. Podo abrila para ver como é por dentro? Sí, claro. Pero como la estás cortando, si es para sementar, así no la puedes cortar. Me gusta, estaba cortando para enseñar. Vale. Entonces sí. É branquiña, É branquiña. Sobre todo unha patata que ven cedo, vale? Das primeiras patatas, normalmente unha recolección vimos entre 70 e 120 días. Esta patata é das primeiras que veñen. É máis pequena que as outras, ou que? É máis pequena ou non? Non, aquí o que pasa coincidiu, porque trouxen un poquinho de diferentes calibres. Porque estas eran para semente, que despois imos aprender tamén como botar as patacas con Carlos. Entón, moita xente lle ten moito cariño e moito apego a esta pataca, que é a Kennebec. Moita xente lle chama Kennedy, a pataca que se bota aquí, un clásico de toda a vida. Ollo, porque hai xente que di que pode ser mellor a Red Pontiac, a vermella. Despois falaremos disto. Na casa podes chamar para opinar cal é a pataca que máis vos gusta, cal é a pataca que mellor se vos dá na leira, o que queirades, ou a pataca mellor para a tortilla. Vos tedes claro cal é? No? Tortilla, depende, hai que botar ovos tamén, depende dos ovos, depende de moitas cousas. Pero bueno, vamos a intentar investigar sobre iso. Claro que sí, investigamos sobre iso e aprenderemos a botar as patacas nun xeito perfecto. Nuns minutos seguimos aprendendo de patacas con Carlos Terán e demandando as consultas para él.